Argalleiras Teatro estará este sábado 30 de setembro en Carballedo para representar a Cruz de Prata. Será ás 7 da tarde no Salón de Actos do Concello Navarrela, onde este grupo chantadino de teatro afeccionado representará dentro do circuito Buxiganga este traballo teatral que foi estreado en Chantada este verán. A obra está dirixida a todos os públicos en clave de comedia, unha historia que conta as aventuras de Pepe Mariño, que está a preparar o seu funeral cando se decata de que ten posibilidades de curar a súa doenza. Os cartos xa están gastados e non haberá volta atrás. Non a perdan. Pero terán que chorar tanto que se escoite en todas as parroquias dos alrededores. Diso pode estar seguro. Ai, sí,